día. Obrigado a todos e a todos por estar aquí. Hoxe o Partido da Terra neste acto de Compostela vai a presentar o seu programa político. É un documento que surxe depois de varios meses de debate interno e tamén de moitos encontros e entrevistas con diferentes representantes do mundo político, cultural e social galego, e non só. Tamén houve un intenso traballo de encontros e reunións con representantes de partidos políticos de outros lugares do planeta. Todo isto comezou na nosa asamblea, a primeira asamblea xeral, que foi o 25 de setembro, e ali tomamos o acordo de elaborar un documento para logo sometelo a debate público, onde se plasmasen as ideas que os e as representantes, as persoas que estamos hoxe aquí, temos sobre a política e sobre o mundo no que estamos. Este é un documento de traballo, basicamente, fixémoslo así, é unha versión, digamos, inicial, que queremos agora é sometelo a opinión pública e que esa opinión pública, dunha forma interactiva, nos devolva o seu propio criterio sobre cada un dos puntos que figuran neste programa. Estes son 8 puntos, os puntos de soberanía, sustentabilidade, cidadán, territorial, ambiental, alimentar, enerxética, económica, social, cultural e lingüística. Apelamos a unha reestructuración do conceito clásico de o como mínimo recente de política, apelamos á práctica activa cidadán e, evidentemente, como grande ferramenta de traballo a democracia directa para poder resolver os problemas, os previstos problemas de todo tipo que hoxe se lle plantexan ao noso planeta, a nosa Terra. Neste formato tamén presentaremos posteriormente a plataforma colaborativa digital Foro da Terra, sustentada en tecnoloxía wiki, que fará posible que cualquier usuario de internet, independentemente da súa relación co partido, poda realizar os contributos e poda facer as mudanzas e as achegas que considere convenientes a nosa proposta de programa. Esta plataforma vai ficar operativa ate o 21 de marzo e depois os nosos compañeiros informarán con máis profundidade. Por último, para rematar, simplemente quería ler un breve detecho, se me permitides, do noso programa, da presentación en concreto. Citar que o programa comezaba cun texto da Semanal da Fala e do ideario do Partido Galeguista, que para nós son os nosos referentes políticos máis fortes. E na presentación do programa vemos a dizer o seguinte: no PT consideramos esencial a recuperación da nosa soberanía real, a nosa soberanía para decidir como cidadáns, reclamando o noso direito de deliberación directa e soberana como medio de expresión da vontade política e xurídica. A nosa soberanía para organizar política e administrativamente o noso territorio e comunidades, tornando posible a conexión das persoas coa terra. A nosa soberanía para exercer a responsabilidade co ambiente no que estamos inseridas, conservando e mellorando para xeracións futuras. A nosa soberanía para producirmos os alimentos saudáveis que precisamos e a enerxía limpa que garanta a nosa cualidade de vida. A nosa soberanía para traballar e intercambiar equitativamente os frutos do noso esforzo e empeño. A nosa soberanía para cuidar dos nosos, das nosas comunidades e de nós mesmos. A nosa soberanía para ser nós, cultivando o espírito criador que nos caracteriza como povo. E a nosa soberanía para nos expresar na lingua que nos é propia, levando as nosas palabras para todos os continentes. O programa que aquí se presenta é necesariamente un texto incompleto e de recreación colectiva que pretende ser enriquecido coa crítica, contributos e propostas da sociedade civil, entidades e individuos para alén do PT. Pretendemos que a súa presentación pública sexa un proceso dinámico e bidireccional, recollendo e sumando múltiples perspectivas. Aínda que o texto non é exhaustivo, o programa será complementado con documentos políticos específicos onde pretendemos ampliar e detallar moitas das propostas que aquí se enumeran brevemente, así como outras igualmente importantes que fican para alén da dimensión deste programa. Confiamos na colaboración de todos e todas. E, sin máis, agradecendo máis unha vez a vosa presenza, vou dar paso aos meus compañeros que van a continuar. Hola, buen día a todos. Moito obrigado por estar neste acto, nesta presentación, que alén da presentación do programa político do Partido da Terra é o acto inaugural co que comeza un proceso de debate social sobre o noso programa político.
Eu quixera explicar un pouco como funciona isto. Que as persoas que formamos parte do Partido da Terra somos xente común que decidimos intervir sobre a nosa realidade, non permanecer como espectadores, a sofrer a tomada de decisións dos políticos que detentan o poder. Entón, elaboramos unha serie de ideas os que queremos modificar radicalmente o statu quo actual. Realmente non aspiramos a empoleirarnos no poder a ser un partido máis convencional que sea sempre aí, sino que queremos modificar radicalmente o funcionamento sobre dúas ideas básicas que son a soberanía, é dicir, o poder de decisión na xente e a sostenibilidade, que é o exercicio da responsabilidade dese poder, un equilibrio. Entón, o noso programa é un programa aberto, onde as persoas, a sociedade, debe intervir tamén, participar, achegar ideas. Este é un proceso que vai durar ata o 21 de marzo. Entón, convidamos a todas as persoas que o desexen, persoas ou colectivos, a ler as nosas ideas, reflexionar sobre elas, facer leituras críticas, achegar ideas e participar na medida en que les desexen. Entón, con este proceso, vamos ter unha infraestructura na rede para que as persoas podan participar. Convidamos a todo o mundo a que achegue as súas ideas. O programa final vai ser posto, digamos, posto a avaliar na sociedade. Isto vai ser o que nos vai dar legitimidade. Non é un programa unilateral, senón que é bilateral. Un diálogo entre a sociedade e nos vamos comprometer a levar a vida política aquilo que a xente coñece previamente, non simplemente impor o noso programa político. Sobre as ideas dese programa van falar os meus compañeros, así que vou dar paso a Xosé.